O futuro das revistas digitais e tamén o seu presente hai que enmarcalo no que é a historia das revistas literarias neste país e a súa necesidade e a súa oportunidade e o papel importantísimo que xogaron na historia da literatura galega e na historia da cultura galega, asociadas a garantir unha diversidade estética, de pensamento, a manifestar un compromiso, tamén a idea de resistencia. Entón, mentras estas necesidades existan, seguirán tendo o seu lugar as revistas en xeral e as revistas digitais en particular. Ora ben, como se pode articular ou como se vai articular esa convivencia entre unhas e outras no futuro? Pois eu creo que vai depender da especificidade de cada unha delas e en que medida as revistas impresas e as revistas digitais saiban crear un perfil abondo diferenciado, non sexan unhas unha mímese das outras. Nese sentido, eu creo que queda aínda moito por definir. Con todo, a min gustaríame engadir unha dúbida infraestructural, digamos, que en que medida hoxe en día podemos falar de Internet ou do acceso a Internet como algo universal ao longo da xeografía galega, non? Hai que ter en conta non só a dimensión socioeconómica, senón tamén a xeográfica.